Intentarei ser breve, aunque a presentación é bastante longa. Saltareime así un pouquiño por encima as que non sean de gran importancia, quedan para uso de organización para poder repartilas. O que vou intentar é plasmar un pouco o proxecto Revitaliza da Diputación de Pontevedra, que está baseado sobre todo na fracción orgánica dos residuos e no modelo do compostaxe. O que fixemos desde a Diputación, visto a Lei 22/2011 que nos exixe que no ano 2020 teñamos que conseguir ese 50% que todos sabemos, que é imposible acercarse a él se non xestionamos de forma separada a fracción orgánica. Desde a Diputación pois empezamos a estudiar como poderíamos, con a nosa coyuntura socioeconómica, como conseguir acercarnos a ese 50%. Bueno, isto vamos a saltar un pouco, todos sabemos como é a distribución de Galicia, temos casi o 60% de todas as entidades singulares do territorio español, con 92,5% dos habitantes por entidades de población, etc. Pontevedra é un pouquiño o reflexo da comunidade, temos 6.000 entidades singulares de población e 4.000 delas teñen menos de 15.000 habitantes. Esta población tan atomizada provoca precisamente que os residuos tamén estén atomizados e que, polo tanto, teñemos que ir a recollelos. É inviable, tal como está o modelo de hoxe en día, non ir a recollelos co custes que implica este transporte. Por lo tanto, o que nos decimos desde a Diputación que os modelos centralizados, sea cal sexa a tecnoloxía, aunque fora unha macro planta de compostaxe, é inviable para a nosa sociedade. O que plantexamos é que fracción poderíamos tratar para non ter que ir a recollelos e, por tanto, non facer ese gasto do transporte de esta situación atomizada que tenemos en Galicia. É o único a fracción que é económica, ambientalmente, sanitariamente, todo o que queramos pensar, é a fracción orgánica dos residuos ou os bioresiduos que incluirían a fracción vegetal. Como por ilustrarnos un pouco a composición da bolsa de basura, xa vimos tamén na anterior mesa, o 42% dos residuos precisamente son de materia orgánica, son a fracción desta bolsa que en maior cantidad, por lo tanto, poder separar esta bolsa do fluxo normal, do fluxo ordinario de recollida que teñen as administracións locais é fundamental para poder tratar as outras fraccións dunha maneira máis viable e moito máis sinxela. Nesta gráfica nos vemos que faltaría unha fracción que é a de restos de poda, restos vegetais verdes, pero dos fogares, que nos a temos contabilizada na provincia de Pontevedra do orden do 9%. Por lo tanto, estamos falando de un 50% de fracción orgánica de bioresiduos que podemos xestionar ou buscar outro modelo máis eficiente. Na provincia de Pontevedra, no ano 2016, estes son os datos que temos, produximos uns 370.000 toneladas ao ano e simplemente, como vedes aí, o 8,61% foi separado por todos os cidadáns como fraccións susceptibles de ser recicladas, é dicir, vidrio, papel e envases. Un 8,6%, o sea, o 91% restante foi ao contenedor verde que, como casi todos os municipios da Comunidade de Galicia, van ao complexo de Cerceda para ser valorizado enerxéticamente. Por lo tanto, consideramos que hai aí un recurso moi importante que estamos tirando á basura. E na Diputación de Pontevedra o plantexamento que fixemos foi precisamente ver ese recurso. Como vedes, a Lei 22/2011 xa dixemos que nos obriga que ano 2020 teñamos que conseguir ese 50%, non queda aí, sino que a nova directiva que sale agora este verán xa aumenta os ratios, que o ano 2025 va a estar no 55%, no ano 2030 no 60% e o ano 2035 no 65%. O sea que a normativa cada vez é moito máis estricta e hai que facer canto antes os deberes, ou a Comunidade de Galicia e España en xeral, vamos a ter un problema. O Plan Revitaliza, como decía antes, se centra precisamente nesa fracción orgánica, intenta cambiar o modelo de
xestión desa fracción orgánica e utilizamos o principio de proximidade, o que diz a estrategia europea, que os residuos deberían de ser xestionados no punto donde se producen, si é técnicamente, económicamente viable. Os pilares do Plan Revitaliza pois son basicamente tres. Primeiro, o deseño do tratamento. Nosotros consideramos que non existe, efectivamente, como dixeron tamén nas mesas anteriores, non hai un modelo ideal, fantástico, maravilloso e único. Ten que ser un conglomerado de modelos en función das necesidades da población a que estamos tratando. Entonces, nós o que consideramos son como unha escalera de prioridades. Consideramos que os residuos do rural deben ser tratados de maneira individual, con compostaxe individual, a fracción orgánica, estamos centrándonos na fracción orgánica. Habría un segundo escalón que todas aquelas zonas onde non teñen as vivendas, non teñen unha pequena parcela, un pequeno terreo, para poder poñer o composteiro individual, xa podríamos basar a seguinte escala, que sería o compostaxe comunitario. E, por último, sempre vai haber en algunha zona, sobre todo nas cidades densamente pobladas, que é inviable estes dous eixes anteriores, o compostaxe individual e o comunitario, por tanto, habrá que recoller de alguna maneira, sea ben quinto contenedor, ou porta a porta, ou por aproximación, pero habrá que recoller esa fracción orgánica para leválo a unha planta de tratamento industrial. O segundo pilar do Plan Revitaliza é o corpo, que quizás aquí sea o que máis nos diferencia do resto de España, onde estén facendo compostaxe comunitario, que é o Corpo Técnico de Mestres Composteiros, que consideramos que é imprescindible e necesario para elevar a bo perto, sobre todo, o compostaxe comunitario. Nos estamos a formar personal para levar as funciones que consideramos que son necesarias en este novo modelo, e dentro un poquinho falaremos máis deste tema. E, por último, estaría o plan de comunicación, tamén fundamental e importantísimo. No primeiro, o que fixemos é coller unha radiografía da provincia de Pontevedra. Foi unha labor terrible, inxente, de números, de datos, ver as poblaciones, ver canto entidades había, cantas persoas vivían en cada núcleo de población, de cada parroquia e de cada concello, e, ao final, vimos que había unha parte moi importante de vivendas que tiñan parcela asociada e, por tanto, podía colocarse o composteiro comunitario. Había unha gran parte tamén que chamamos semiurbano, semirural ou periurbano, podía tratarse por compostaxe comunitario, e, por último, unha pequena parte, que non era tan grande, que era para as plantas de compostaxe. Fixemos un estudio, e por poñer unha gráfica moi simple, moi simplificada, do estudio que fixemos para ver cales serían as necesidades en función de cada modelo. E, por resumir, de toda a población da provincia de Pontevedra, vimos que por compostaxe individual, es decir, colocar un composteiro en cada vivenda, necesitaríamos de orden de 92.000, o sea, o 37,83% da población da provincia de Pontevedra podría ser tratada mediante compostaxe individual. O 38,28% podría ser tratada de forma eficaz e eficiente mediante compostaxe comunitario, e quedaría unha pequena parte que é as 6 plantas, o 23,14%, que sería necesario recoller de alguna maneira para leválo a plantas de compostaxe. Nosotros dimensionamos que na provincia de Pontevedra serían necesarias construir 6 plantas de tratamento. Son plantas moi pequenas, excepto a que correspondería para o Concello de Vigo, por o número tan alto de habitantes que ten este concello, excepto esa planta que rondaría as 40.000 ou 50.000 toneladas, o resto das plantas, 5 plantas, serían do orden de 3.000 toneladas ao ano como moito. Estas plantas estarían tamén ubicadas de tal maneira que os concellos non tiñan que recorrer máis alá de 30, 40 kilómetros para chegar a ela.
O Corpo de Técnicos de Mestres Composteiros, estamos en estes momentos a finalizar a terceira convocatoria de formación. Estos días rematamos con os exámenes de 30 novos rapaces que van a ser contratados como mestres de composteiros. Os formamos durante 2 meses para esta actividade. Ahora mismo temos en plantilla 6 técnicos da primeira convocatoria, 6 técnicos contratados como interinos do grupo A2, 12 técnicos tamén da primeira convocatoria contratados como grupo C1, 17 bolseiros neste momento os que van a rematar o primeiro ano, van a ter unha prórroga máis de 6 meses para poder finalizar o programa que temos no Plan Revitaliza hasta o ano que ven, e desos 30 alumnos que estamos agora finalizando na súa formación, vamos a contratar a 25. Por lo tanto, un total de 60 personas, máis ou menos, temos como staff do proxecto Revitaliza. Bueno, hai unha mostra da primeira convocatoria de rapaces e rapazas que están, bueno, todos son, no primeiro momento quixemos que este grupo de operarios, de mestres, por a situación laboral, foran con un grado de formación de FP, pero por a situación de falta de traballo, pois nos vimos abocados a que a maior parte deles, os que se presentaron aos exámenes, eran licenciados. Por lo tanto, temos un corpo de mestres composteiros que son os mellores formados probablemente de todos os que haxa nestes momentos en Europa. Todos son licenciados, algúns teñen incluso algún doutorado, temos algún rapaz que ten doutorado, varios másters a maioría, o sea que son xente que aún encima teñen un coñecemento de os procesos moi grande. A terceira pata, o pilar do Plan Revitaliza de Educación, nos contratamos o Centro de Divulgación CEIDA, que está aquí concretamente na Coruña. Este centro educativo se encarga de ir a todos os colexios públicos, privados e concertados da provincia de Pontevedra para dar formación durante unha semana non só a rapaces, que van desde primeiro de primaria hasta o bacharelato, senón tamén aos profesores. Temos un módulo especial para formar os profesores e, a súa vez, tamén temos contratados, ou empezamos agora con os convenios, a grupos, organizaciones que xa están moi vinculadas con os temas medioambientales, grupos ecoloxistas, por exemplo, estamos a facer agora un convenio con Amigos da Terra, para que leven a cabo o que é o control, sobre todo, de os composteiros individuais que vamos a colocar. Nos o tema dos composteiros individuais consideramos que é unha parte fundamental do noso proxecto. Vamos a colocar, pois, en algúns sitios, máis de 1.800 composteiros nun solo concello e queremos que estos composteiros individuais teñan unha trazabilidade. É dicir, queremos saber canto votan os ciudadanos que teñen este composteiro, como van transcurrindo o proceso ao longo do ano, que problemas van tendo. Entón, temos contratados estas organizacións para que vayan ao largo do ano durante al menos 6 veces a visitar os domicilios e poden recoller todos estes datos que para nós son moi importantes a hora de facer unha trazabilidade desta parte do modelo. O ano 2017 rematado tivemos actividade en 60 centros de ensino e este ano xa vamos por orden de 200. Queremos chegar a uns 380 que hai na provincia de Pontevedra. Esta é a situación do Plan Revitaliza desde que empezamos. No ano 2016 o que fixemos é convocar a entidades locales para que se adirixen a noso proxecto de compostaxe da fracción orgánica. Se adhiriron estes concellos, 36, aunque non en todos estamos actuando, polo momento a evolución ha sido esta. Por exemplo, no ano 2016 empezamos a colocar centros de compostaxe comunitario en estes puntos que vedes aí, logo no 2017 seguimos aumentando. E agora estamos en unha segunda fase que é moito máis exixente. Solicitamos aos concellos que tuveran un número pequeno de población para ir, sobre todo,
non cometer erros no camiño, donde pedíamos que mediante o asesoramento noso, subvención económica e técnica, poder tratar o 100% da fracción orgánica que se xenerase nese concello mediante o noso modelo. Se presentaron estes concellos que veis aí, As Neves, Vilaboa, Mondariz, Maleario e unha pequena parte do concello do Grove. Tamén damos asesoramento, pero non xa a subvención económica ao Concello de Pontevedra porque ten medios suficientes para facelo. Por poñer unha serie de datos, estos son os centros de compostaxe que tiñamos instalados no ano 2017, eran 54 centros, ahora mismo temos instalados 65 con 472 unidades modulares e levamos xestionado no ano 2016 esas toneladas que vedes aí. Ahora mismo estamos xa en ratios, podemos decir que nosas unidades de compostaxe dos centros, os centros están compostos por unidades de 3 e múltiplos de 3, e cada unidade de compostaxe pode xestionar entre 3 e 5 toneladas de materia orgánica ao ano. Hai esa horquilla porque estamos vendo que os centros de compostaxe de 10 unidades son moito máis eficientes que os de 6 unidades. Bueno, eso son cuestións máis técnicas, pero que nos dan información como para poder decir que entre 3 e 5 toneladas ao ano de materia orgánica poden ser tratadas en cada módulo. Por tanto, un centro de compostaxe de 6 unidades, que é o normal que estamos poñendo, pode tratar pois de orden de 18 toneladas ao ano como mínimo de fracción orgánica. Vou a por unhas pequenas fotos de centros que xa están funcionando. Este é o das Neves, como vedes aí son 3 unidades. Os ciudadanos só aportan en unha unidade, as demais unidades son para facer as labores técnicas mediante os mestres de compostaxe do proceso. Este, por exemplo, está en Baiona, no centro de Baiona, nos Tendais. Este está en Sabarís, este está en Barro, este creo que é Cambados, este Cangas na zona dos Xuzgados, me parece que este é o Grove, este de Pontevedra. O sea, como vedes, están en zonas, nos consideramos que deben estar en zonas o máis preto posible para os cidadáns, non na parte de atrás dos xardines, non na parte de atrás das casas, senón que deben de ser visuais, deben de ser moi accesibles para que os cidadáns os vexan. Están bastante incorporados na zona, non teñen un impacto visual que poda afear. Este, por exemplo, a 50 metros, aí na parte de atrás, ten un parque de nenos, onde xogan todos os días. O sea, que están moi metidos no día a día do Concello, sin ocultalo, sobre todo. Al principio foi unha labor bastante dura convencer aos alcaldes de que isto non debería de estar en zonas ocultas ou tapadas, con pantallas visuais para que nadie protestara, porque al final os ciudadanos terminan vendo que isto funciona fenomenal, que non teñen ningún problema. Si hai certas reticencias ao principio con o medo aos olores, por iso esta primeira fase foi unha fase máis divulgativa. A Diputación corría con todos os gastos, compramos os composteiros, puxemos a mano de obra, incluso construímos as bases, como podedes ver aí, que son unhas celosías especiais con un material percolante para que a auga de chuvia non afecte ao proceso, pero que foran no máis centro do poblo posible. Este, por exemplo, corresponde a un restaurante bastante importante de Vilaboa, é un composteiro de módulos, pero, sin embargo, é un composteiro individual porque só o usa un produtor. Este está nun colexio. Este, por exemplo, está nun xeriátrico tamén en Vilaboa, tamén corresponde a un módulo que, aunque sea mediante cubos, é un composteiro individual, porque é para un único produtor. Aquí, por exemplo, no xeriátrico están moi contentos, está o 100% dos residuos orgánicos que se xeneran neste xeriátrico se están tratando
en este centro. Ahora mismo vamos a facer unha ampliación a 50 metros de aquí, porque estas 10 unidades non son suficientes para poder tratar toda a fracción orgánica que se estaba a xenerar. Bueno, como vedes aquí, isto é unha visión horizontal do proceso. O primeiro módulo é onde os ciudadanos é o que aportan, simplemente teñen que abrir a tapa, é o único que está aberto, os demais están pechados, abrirían esta tapa, botarían os seus residuos orgánicos e o único que lle pedimos é que ao lado van a ter un caixón de estructurante desa fracción vegetal dura que está triturada para mezclar ou para tapar os residuos orgánicos que meteron neste composteiro. Encima, se son proactivos, hai ciudadanos que despois se encargan de remexer, pois está estupendo, pero o que sí lle pedimos é que cubran estos residuos para evitar que podan vir as moscas, que poda producir olores, e logo os mestres composteiros que van de forma diaria ou día sí, día non, farían as labores correspondentes de remexido. Unha vez que o primeiro módulo está cheo, que é o que chamamos o módulo de aportación, os mestres composteiros abrirían ese módulo e trasladarían todo ese produto ao módulo seguinte. Como vedes, os módulos están compostos por láminas horizontales que se van extraíndo para que o material poda caer simplemente por gravedad. Así todo o proceso. Esta é a fracción estruturante, que é ese 9% que consideramos que existe na bolsa de basura e que é necesario e complementario para este proceso. O trituramos tamén con un sistema que pomos na Diputación de trituradoras. Por ver exemplos, estas son as temperaturas que vamos alcanzando e os días de enchido días de enchido do proceso e días de todo o proceso. O proceso ronda uns 116 días e xa temos compost. Como vedes aí, as labores de cribado dese compost reducimos prácticamente a ratios de 90%, es decir, entre un 10 e un 12% estamos conseguindo por cada tonelada que entra de compost, porque hai unha parte que é recirculado, que é a parte grosa que volvemos a meter no composteiro. Analizamos todas as mostras que salen, un certo número de mostras que van salindo de cada centro de compostaxe. A maioría parte das mostras nos dan de categoría A, categoría B e C, é debido á tapa que ten galvanizado de zinc e, por tanto, se estamos sustituindo, non sei se tedes tamén o mesmo problema, e con iso conseguiríamos que prácticamente o 100% das mostras nos deran clase A. Unha gráfica de onde estarían os parámetros de Escherichia e de Salmonella que nos require o reglamento 506. Metemos carne e pescado, isto é fundamental, e o pedimos aos ciudadanos e facemos moito hincapié en isto. É necesario meter carne e pescado porque senón as temperaturas non subirían, e aparte sería ilóxico facer compostaxe de fracción orgánica e non meter este tipo de residuos. E por ver un dato un pouco como se vai comportando, este é o Concello concretamente de Vilaboa, a tendencia de subida que nos provocou a partir do ano 2013 a recuperación, entre comillas, da economía aquí en España, por tanto, non conseguimos desacoplar o crecimento económico da produción de lixo e, desde que estamos implantando o Revitaliza neste Concello, vemos a incipiente xa baixada, incluso con 3 centros de compostaxe que únicamente estaban postos aí. Non me estendo máis, por si logo queredes facer preguntas. Moitas gracias.